Penso que desde pequena sempre me quixen dedicar ao mar. O que non sabía é que por ser muller me iba a topar con algunhas dificultades. Todos os homens ven as mulleres máis débiles. Hai que ser un pouco realistas. Unha muller pode ir ao mar e defender o mar como un home, según cuanto todo. Así, o oficio que andamos nós, que é algo traballoso para as mulleres, para chavalos, non? O meu nombre é Jennifer, ainda que todo mundo me chama Jenny, ou hai moita xente que me chama Noetinha. Un traballo para mulleres, pero todo depende do que pensas. Ela gosta allí, ela disfruta, eu contento. E outra persona así como Jenny, xa chico que non conocí na miña vida, nin conoceré. Eu teño a sorte de ter a José e a miña familia, que aínda que teñan algo de medo, sempre me van a apoyar en que poda compaginar o de cuidar ao meu fillo e poder ir ao mar.